Desaparece a cruz do miradoiro do Monte Xabre. Foi roubada nunha xornada indeterminada da semana pasada. Persoas que adoitan camiñar por esa zona dirixíronse ao concello de Vilagarcía para denunciar os feitos. O goberno local lamenta o sucedido e considera a súa desaparición como un acto vandálico. Que tras Saudos a cruz non aparece, valorarase facer unha réplica para a súa reposición. Vémolo de contado despois dos titulares. O BNG mantivo esta mañá unha reunión con representantes do comité de empresa da planta de Lousame. Interesáronse pola situación dos traballadores e analizaron con eles posibles solucións pro complexo medioambiental que a día de hoxe parecen incertos. Coinciden en que este proxecto ten futuro. O PSDG saca peito polas 70 vivendas que está a construir o Concello da Illa en terreos confiscados ao narcotraficante Marcial Dorado. Hoxe o municipio recibiu a visita do secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, que puxo en valor esta acción do goberno local. O Concello de Ribeira reforzará o servizo de limpeza durante o verán, ademais da contratación de 5 traballadores máis que se van incorporar ao cadro de persoal a partir do 15 de xuño, aumentarase a frecuencia das limpezas viarias e de colectores. 60 artistas de 28 nacionalidades exporán durante este verán en Pontevedra. Van a facer no marco da Bienal que volve á cidade do 21 de xuño ao 30 de setembro despois de 15 anos de parón. Co lema Volver a ser humanos, a dor dos demais, contará con figuras como Olafur Eliasson, Hans Hake ou Emily Yassir. A través das súas obras reflexionarán sobre os conflictos que marcan a actualidade. E Sanxenxo impulsa a súa primeira mostra internacional de cinema. O Concello pon en marcha Sanxenxo de Cine, unha iniciativa que traerá á vila 4 filmes de renome a finais de xuño. Entre eles, Sirat, a última película de Oliver Laxe, premiada esta pasada fin de semana no Festival de Cannes. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. E arrancamos a edición de hoxe coa crónica política. O BNG mantivo esta mañá unha reunión con representantes do comité de empresa da planta de Lousame. Interesáronse pola situación dos traballadores e analizaron con eles posibles solucións para este complexo medioambiental que a día de hoxe parecen incertos. Coinciden en que o proxecto ten futuro. Parte do comité de empresa da planta de compostaxe de Serbia mantivo esta mañá unha xuntanza con representantes do BNG na comarca de Muros-Noia, a que tamén asistiu a deputada Rosana Pérez, para analizar a situación actual do complexo e analizar posibles vías de solución que garantan a súa continuidade. Dende o comité fan alusión á necesidade de acadar un plan de viabilidade, dado as enormes potencialidades da planta, e poder recuperar así a importancia pasada, liderando a reciclaxe en Galicia. Facer un chamamento á Xunta de Galicia para que asuma as competencias que ten en medio ambiente, para tratar de botar unha man para que a planta de Lousame consiga un plano de viabilidade. Para iso é importante que conformamos unha mesa de traballo das tres partes, a Mancomunidade, a Xunta e o Comité de Empresa. Non? Entendemos que temos moitas cousas que aportar e queremos que a planta de Lousame, que ten un potencial enorme, non só xeográfico, senón volva a ser a planta que foi no seu día, non? Que foi a que liderou a reciclaxe en Galicia. Se traballamos todos xuntos podemos volver a conseguir. Unha postura de que a planta pode ter futuro que comparten os nacionalistas, que abogan pola constitución dunha mesa interinstitucional na que estean representados, ademais dos traballadores, a propia Mancomunidade Serra do Barbanza e tamén a Xunta de Galicia. Se faga esa reunión entre as diferentes partes para debullar cal ten que ser esa reconversión da planta de reciclaxe de Lousame sen perder ningún posto de traballo ou incluso convertíndoa nun novo modelo referente que poida atraer aínda máis emprego na nosa contorna. E por outra parte é necesaria esa colaboración entre administracións e nomeadamente por parte do goberno galego para que se vexan cales son os investimentos necesarios para esa reconversión e poder dar futuro a eses 130 traballadores e traballadoras e dar futuro tamén a unha comarca que necesita emprego. O BNG levará novamente esta problemática ao Parlamento. Os nacionalistas insisten en que aínda hai tempo para salvar a planta.
instando a propia mancomunidade e o resto de administracións, entre elas a Xunta de Galicia, a que aposten por ela, pois sempre mostraron un total desleixo por este proxecto. Que tanto Sogama como a propia Xunta de Galiza queren, supoñemos, aproveitar esta situación para poñer o candado á planta de Serbia. Nós, sin embargo, entendemos que este é o momento de que se sente o propio comité de empresa, a propia mancomunidade e o resto de administracións, nomeadamente a Xunta de Galiza, para que busquen un futuro o máis axilmente posible, porque é verdad que hai cuestións que resolver que non se poden resolver dentro de 10 anos, que se teñen que ir resolvendo xa con certa axilidade e, polo tanto, que a Xunta de Galicia amose o que precisamente nunca amosou. Nin cando a mancomunidade funcionou ben, nin cando funcionou mal, a Xunta estuvo aquí. E o Partido Socialista saca peito polas 70 vivendas que está a construir o Concello da Illa de Arousa en terreos confiscados ao narcotraficante Marcial Dorado. Hoxe o municipio recibiu a visita do secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, que puxo en valor esta actuación do goberno local. Falábanos Feijóo do rearme moral. Rearme moral é o que se está facendo aquí tamén a illa, o propio Concello recuperando bens embargados ao narco amigo de Alberto Núñez de Feijóo para facer vivenda social, para poñer fin tamén a un problema evidente grande que tamén se vive aquí, a ausencia de vivenda pública que durante os últimos 15 anos o Partido Popular non foi quen de facer. Hoxe aquí en Galicia, na Illa de Arousa, con un goberno socialista se está poñendo fin a esa situación, recuperar terreos embargados ao narco para facer 70 vivendas sociais e facer un maravilloso parque para a veciñanza deste Concello, da Illa de Arousa. No seu paso pola Illa de Arousa, Besteiro mantivo un encontro na confraría de pescadores coas mariscadoras. Tras a reunión, o socialista denunciou a inacción da Xunta fronte ao deterioro da ría e destacou o caso do Concello Insular. Aquí a caída da produción xa acada o 31%, que se traduce, apuntou o secretario xeral do PSDG, en máis de 15 millóns de euros perdidos nun ano e case 2 millóns menos para a confraría da illa. Besteiro acusou o goberno galego de deixadez de funcións. Recordou que as competencias nesta materia son da Xunta, pero destacou a falta de políticas, dixo, en cuestións como o saneamento, evitar verteduras á ría, a dragaxe ou a rexeneración. Desaparece a cruz do miradoiro do Monte Xabre. Foi roubada nunha xornada indeterminada da semana pasada. Persoas que adoitan camiñar pola zona dirixíronse ao Concello de Vilagarcía para denunciar os feitos. O goberno local lamenta o sucedido e considera a súa desaparición como un acto vandálico. A cruz non ten valor material, pero é un dos grandes símbolos de Vilagarcía, situado nun dos seus principais recursos turísticos. Dinden o Concello que non entenden os motivos que levaron a arrancala despois de décadas presidindo ese espazo. Operarios do Concello tratan agora de localizar a cruz nas inmediacións co obxectivo de devolvela ao seu sitio. Se a busca non resultara positiva, vais estudar se fai unha nova ou facer unha réplica da que xa estaba ata o de agora presidindo ese espazo. Máis cousas, o Concello de Ribeira reforzará o servizo de limpeza durante este verán. Ademais da contratación de 5 traballadores máis que se van a incorporar ao cadro de persoal a partir do 15 de xuño, aumentarase a frecuencia das limpezas viarias e de colectores. Ribeira prepárase para o aumento de poboación que adoita rexistrar durante o verán, incrementando o servizo de limpeza. Procederase a contratación de 5 traballadores, dende o 15 de xuño ao 15 de setembro, para intensificar a limpeza viaria e de praias. Vamos a aumentar o reforzo de limpeza de cara ao verán, xa que a población ribeirense aumenta e debido a isto temos que contratar máis persoal. Se aumenta a plantilla en 5 persoas máis, que levarán praias e tamén levarán o servicio de limpieza de beirarrúas. Os lavacontenedores tamén empezarán a funcionar máis a miúdo, é dicir, antes saían unha ou 2 veces a semana, ahora empezarán a sair entre 4 e 3 días para evitar eses cheiros desprendentes que podan producir. A limpieza viaria tamén se vai a executar con produto especial,
xa que non estaba contemplado no pliego, pero, bueno, falando ca empresa e chegando a un acordo, pois aumentamos ese servicio porque creíamos que era necesario. Ademais deste reforzo, dende o Concello fan un chamamento á colaboración cidadá instando a respetar os horarios para depositar o lixo nos contedores. Aconsellan facelo preferiblemente a partir das 9 da noite para evitar que permanezan os residuos en descomposición durante toda a xornada coas consecuentes molestias e malos cheiros que poidan ocasionar. Queremos facer un chamamento á colaboración cidadá para depositar os residuos, especialmente os restos orgánicos e a fracción resto nos horarios especificados no contedor, sobre todo a partir das 6 da tarde e a poder ser incluso das 9 da noite. Dicimos isto porque así os residuos non estarían en descomposición durante todo o día e altas temperaturas nos propios recipientes, algo que xera cheiros en algúns puntos e que dentro do Concello queremos abordar a través de servizos municipais. Queremos reforzar ese servizo de limpeza porque sabemos que hai zonas que precisan un reforzo adicional motivado pola afluencia de xente nesta época e, por tanto, o que pedimos tamén é a colaboración cidadá para que Ribeira estea nas mellores condicións non só para os que nos visitan, senón para todas as persoas que vivimos aquí ao longo de todo o ano. E o Concello de Boiro e as asociacións de xubilados do municipio traballan en conxunto co obxectivo de conseguir unha residencia pública da terceira idade. O alcalde José Ramón Romero e o tenente alcalde Luís Ruiz mantiveron unha xuntanza coas directivas do Club de Pensionistas Mareterra e a Asociación de Xubilados Aroña. Na reunión deron conta das xestións realizadas a toda agora polo Concello para contar con este servizo. A intención do Executivo é poñer a disposición da Xunta uns terreos de 10.000 metros cadrados no plan parcial Barraña. Dispón ademais dun anteproxecto elaborado no ano 2022 para executar na zona unha residencia que tan só debería ser actualizado. E a volta da publicidade falamos do concurso de catas que se celebrou esta fin de semana en Cambados, de onde saíron os representantes de España do Mundial do Campeonato de Catas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. Eduardo Ros, María González, Cristóbal Dali e Mar Martínez van representar a España na final mundial do Campeonato de Catas. O equipo foi o gañador na cita que se celebrou esta fin de semana en Cambados, reunindo na vila case 200 profesionais do mundo do viño. O evento marcouse na celebración do título de Cidade Española do Viño que ostenta o Concello, concedido ano pasado por Acebín. Os gañadores xa se fixeran tamén co título no 2022. Desta volta conseguiron 39 puntos, situándose a unha distancia importante dos outros participantes. Durante a competición tiveron que descubrir a variedade de uva, país, denominación de orixe, produtor e anada dun total de 8 viños. As catas foron a cegas. Os concursantes tiveron 10 minutos por cada elaboración. Ademais do certame, os 160 profesionais e os seus acompañantes puideron gozar doutras actividades programadas pola Mancomunidade e o Concello de Cambados. Estiveron máis de 200 sommeliers de toda España, persoas que saben do que poden ser e o potencial que pode ter cada un dos viños e polo tanto que estén aquí precisamente ou que escolleran precisamente pois a cidade de Cambados, o pobo de Cambados ou a comarca do Salnés, pois de alguma maneira pois nos axuda precisamente a consolidar primeiro a comarca como potencial turístico e sobre todo tamén enoturístico, non? E despois como que somos unha das localidades tamén moi importantes no que pode ser a produción do viño. Por lo tanto, eu creo que temos que estar moi satisfeitos dende a organización, agradecerlo, por suposto, pero xa digo que é un evento moi importante para o sector do que pode ser a terra, do que pode ser o medio rural, do que pode ser tamén o enoturismo e do que pode ser o turismo. Éxito tamén do Maio Vintage que se celebrou este sábado en Boiro. A cita estaba prevista inicialmente para o 2 de maio, cando tivo que ser aprazada por mor das malas previsións meteorolóxicas. A nova data foi todo un acerto, posto que o tempo incrementou a afluencia de visitantes que ateicaron a Rúa Peonil de Boiro durante toda a xornada. Máis de 80 postos do máis variado instalaronse no mercado, no que se podían atopar numerosos artigos artesanais de segunda man en
mesmo antigüidades, combinados coa oferta de numerosos comercios que sacaron os seus produtos á rúa. Tamén houbo espazo para entidades sociais como Ámbar, Cruz Vermella ou o grupo de voluntariado Turbina, que instalaron tamén expositores para dar a coñecer a súa actividade. A xornada contou tamén con animación musical a cargo de diversas bandas e DJs. A Deputación de Pontevedra pon en marcha este venres en Vilagarcía o novo programa provincial Máis Convivir Peques. Está dirixido ás familias da zona. Trátase dunha iniciativa lúdica e formativa que conta coa colaboración da Policía Nacional. De feito, o primeiro treito da xornada comezará coa charla Navega con Seguridade, que busca concienciar sobre o uso responsable das novas tecnoloxías na xente moza. A continuación, a xornada continuará con actividades de animación, música, merenda e hinchables. A cita vai arrancar ás 4:30 da tarde, vai ser no CEIP de Arealonga e está aberto a todo o mundo. Adaptándose al público y a la edad de los chavales, de los jóvenes que van a participar en el evento, poder facilitarles pequeñas herramientas, pequeñas funcionalidades para conseguir que en el futuro adquieran una serie de hábitos que puedan fomentar la navegación segura por Internet. Sabemos el mundo global en el que vivimos y los riesgos que hay en la red, en las nuevas tecnologías, en el uso de las aplicaciones, en las relaciones con sus iguales, que es a través de las redes, aunque no sean conocidos físicamente. Despois vamos ter unha festa para as familias, unha festa para os nosos cativos e cativas, no que actuará Javi Solla, no que actuará o Mago Paco, o que habrá unha merenda, no que habrá música infantil, pero sobre todo vamos ter moitos xogos. Vamos traer un dos hinchables, que está aquí o responsable máis grande que hai en España. Vamos ter hinchables por idades, vamos ter pintacaras, vamos ter globofest. El Lousame abrirá do 2 ao 6 de xuño o prazo de inscripción no programa Lousame Concilia Verán 2025. A iniciativa, que busca a conciliación da vida familiar e laboral, desenvolverase durante os meses de xullo e agosto cun programa dirixido a nenos de entre 3 e 16 anos de idade, con actividades nas instalacións do CPI Cernadas de Castro en horario de 9:30 da mañá a 2:30 do mediodía. Os prezos non varían con respecto a anos anteriores. No caso das familias que opten pola inscripción para todo o verán, o prezo será de 15 euros ao mes. Para anotarse, só terán que descargar e cumprimentar o impreso correspondente, que poden recoller no Departamento de Servizos Sociais ou tamén está disponible na web municipal. O programa Lousame Concilia está organizado pola Consellería de Igualdade e conta coa colaboración da Consellería de Política Social e Igualdade e do programa corresponsables do Ministerio de Igualdade. 60 artistas de 28 nacionalidades exporán durante este verán en Pontevedra. Van o facer no marco da Bienal, que volve á cidade do 21 de xuño ao 30 de setembro, despois de 15 anos de parón. Co lema Volver a ser humanos, a dor dos demais, contará con figuras como Olafur Eliasson, Han Hux ou Emilir Yassir. A través das súas obras reflexionarán sobre os conflictos que marcan a actualidade. Despois de 15 anos de parón, a Bienal de Arte volverá a Pontevedra. Será do 21 de xuño ao 30 de setembro coa edición número 32 e coa programación máis global da súa historia. O que hai son obras específicas como a que se vai a facer aquí en Santo Domingo. Zehra Doğan, unha artista kurda, unha resistente, é dicir, unha activista kurda que estuvo na cárcel, que está refugiada en Berlín neste momento e que fará aquí unha barricada. Marina Núñez, que fixo un traballo in situ, un traballo de flores que se chama Vida e que son unhas flores explosivas. En este momento hai artistas traballando aquí como Carlos Bunga. Tamén exporán nesta Bienal Olafur Eliasson, Hans Hux ou Susan Phillips. 60 artistas de 28 nacionalidades que reflexionarán sobre a espiritualidade, o amor, a tolerancia e os conflitos da actualidade, ao redor do lema Volver a ser humanos ante a dor dos demais. O lugar de unión de todos eles, repito, é o que dicen. Unha filosofía de fondo que trata de contestar ou facer unha pregunta o que sucede no mundo actual. Un artista non é un home descomprometido,
a seu pesar está comprometido ca vida que está vivindo. E iso é o que responde do primeiro ao último da nómina de artistas. Ata 12 espazos da cidade converteránse en escenarios desta Bienal. Son, por exemplo, as ruínas de San Domingos, os edificios Castelao e Sarmiento do Museo de Pontevedra, o Pazo da Cultura, a Igrexa do Convento de Santa Clara, a Illa das Esculturas ou a Fundación Manuel Moldes. Partimos dunha premisa. Somos unha potencia turística, somos unha potencia natural e, por suposto, somos unha potencia cultural. Imaginades o que nos vai a reportar a Bienal neste sentido, onde, lóxicamente, os que nos van a visitar van a ser uns excelentes prescriptores e xa sabedes o que pasa. O que repite, volve. E logo, desde o punto de vista económico, vai ser un exitazo. O sábado 21 de xuño terá lugar a inauguración oficial. A aposta da Deputación de Pontevedra pola Bienal de Arte é decidida, tanto é así que xa adiantan que chega para quedar. De nada serviría o insente esforzo que temos feito desde a Diputación de Pontevedra, o comisariado e todo entre tanta xente, se a Bienal non viñese para quedar. Creo que foi un fracaso colectivo perder a Bienal de Pontevedra no seu momento. Creo que ten que ser agora unha obrigación das institucións seguir facendo a Bienal. A Bienal veu para quedarse. Haberá tamén actividades paralelas. Son o ciclo Cine, Arte e Guerra, que ofrecerá miradas pouco convencionais sobre os conflitos bélicos, o programa de Artes Vivas, que proporá semanalmente percorridos por espazos singulares de Pontevedra, Vigo, Ponteareas, Sanxenxo e o Grove, con performance, danza, música e accións colectivas, o ciclo de conversas con artistas que se desenvolverá ao longo dos máis de 3 meses de exposición e un ciclo de conferencias que convidará aos asistentes a reflexionar sobre os desafíos éticos, culturais e sociais do tempo actual. Sanxenxo impulsa a súa primeira mostra internacional de cinema. O Concello pon en marcha Sanxenxo de Cine, unha iniciativa que traerá á vila 4 filmes de renome a finais de xuño. Entre eles, Sirat, a última película de Oliver Laxe, premiada esta fin de semana no Festival de Cannes. A mostra, explicaron esta mañá, ten vocación de continuidade. Sanxenxo ten teatro, música, danza e exposicións, pero faltaba ya algo, o cine. Este é o motivo que levou o Concello a impulsar a primeira mostra de cinema internacional Sanxenxo de Cine, unha proposta que chega á vila pisando forte coa proxección de 4 filmes que sitúan a Galicia no mapa das grandes propostas audiovisuais. Un evento cinematográfico desta calidade nunca tivéramos en Sanxenxo. É a primeira vez, por eso estou moi ilusionada. Eu creo que vai cubrir a programación cultural de Sanxenxo, que vai gustar moito. É un evento que ven para quedarse. A idea é que cada ano teñamos 4 días de Sanxenxo de Cine. As proxeccións terán lugar no Auditorio Emilia Pardo Bazán do 26 ao 29 de xuño. O programa inclúe Matria, Polvo Serán, Malencolía e o prato forte Sirat. Trátase do último filme de Oliver Laxe que esta pasada fin de semana facíase co premio do xurado en Cannes, o festival de cine máis prestixioso do mundo. Vemos, eu creo, a sorte de poder presentar tamén este ano xa Sirat, porque, bueno, unha película que todavía está en festivais. Recentemente, pois sabedes que gañou o premio do xurado no festival máis importante do mundo, como é Cannes. Unha mostra, explicaron esta mañá, que sirve tamén para traer de novo a Sanxenxo Cine, un municipio onde xa non quedan salas. Esta maneira de poder ver o cinema en sala grande, con concentración, con unha selección de películas formidables e rodeado de xente e atención, realmente como se aprecia realmente o bo cinema, e ter esta oportunidade de achegar aos veciños e veciñas de Sanxenxo todas estas películas, e que ademais é un evento que se poida disfrutar de ano en ano, de estar ao día do cinema que se está facendo a nivel español, a nivel internacional e a todos os niveis. Pois creo que é unha oportunidade maravillosa para a xente da vila. Os horarios concretos das proxeccións daránse a coñecer en breve. As entradas terán un prezo simbólico. E o Concello da Pobra celebra a segunda edición da Choqueirada de Verán o vindeiro 28 de xuño. Contará con numerosas actuacións musicais, coa Eurovisiva Nebulosa como cabeza de cartel. A Pobra acollerá a Choqueirada de Verán o vindeiro 28 de xuño.
O evento consistirá en varias actuacións, entre as que destaca Nebulosa, Leite con Galletas e DJ Marcos Magán. O formato, insisto, moi parecido ao ano pasado, que a única diferencia é que este ano, como quixemos darlle un poquinho máis de impulso, pois temos como actuación estrela, por dicirlo de unha maneira, todas son boas, pero bueno, como actuación estrela a Eurovisiva Nebulosa, vale, que estará na Praza Maior ás 10 da noite. O que procuramos, vendo a boa acollida que tuvo ano pasado, pois é rellenar un pouquiño máis, digamos, pois darlle un pouquiño máis de empuxe, que a idea de que sea unha data que ademais xusto coincide despois da fecha da fogueira de San Juan, é unha fecha que por aquí pola Bisbarra non hai aínda nada, é dicir, entonces a idea é que se consolide pois no tempo. Aínda que o evento perdurará ata a noite na plaza Alcalde Segundo Durán, dende o Concello recoméndase reservar lugar para comer, xa que os establecementos da Pobra estarán cheos. Xa sea a mediodía empezaremos sobre as 12:30. Vamos a ter 2 pases de Latexo Percusión polas rúas da vila, recorrerán un pouco para ambientar. Por eso tamén o anunciamos con tempo para que as familias vayan preparando os disfraces e tamén vayan reservando sitio para comer, porque é verdade que o ano pasado houve moita xente comendo fora e como fixemos todo así un día, empezamos amenizando a sesión vermú, logo vamos a dar un parón ás 3 da tarde para que a xente pois poida comer e estar un pouco de relax, e xa empezamos ás 6:30 no Cantón da Leña con a Agencia Tributaria, un grupo local de aquí, e despois ás 8:30 na Plaza do Emigrante vamos a ter a Leite con Galletas, que xa tamén é moi coñecido, e logo pois empezará unha amenización con un DJ, con M Music, DJ Marcos Magán. É unha macro discoteca, nunca tuvemos na Pobra unha discoteca tan grande. Máis asuntos. Os usuarios da Asociación Lar Pro Saúde Mental botanse á rúa para loitar contra os estigmas e os prexuízos. Organizaron en Vilagarcía unha actividade deportiva en plena Praza de Galicia. A través do baloncesto, os membros desta entidade tiveron ocasión de achegarse á xente e rachar mitos ou prexuízos. Unha canastra en plena Praza de Galicia de Vilagarcía. Trátase dunha actividade impulsada pola Asociación Lar Pro Saúde Mental para acabar con estigmas e prexuízos. Unha proposta que busca visibilizar a saúde mental achegando os usuarios da entidade á xente da rúa. Ellos siempre tienen ese miedo a relacionarse con las personas, porque al final siempre se relacionan con compañeros que tienen sus mismas características y al revés, ellos pues se sienten que la gente les respalda muchísimo, van viendo que eso que ellos mismos en su cabeza también a veces se generan non é tan real como ellos opinan. Na proposta, os usuarios da entidade tiñan que achegarse aos transeúntes para convidalos a xogar con eles a botar unhas canastras. Consiste en explicar a la gente en qué va lo de cestar, lo del gol a la estima, en explicarle las enfermedades que tenemos y lo que consiste para meter la canasta y en qué trata el juego este de la canasta. Consistir contra la lucha contra el estigma, para enfrentarse con todo tipo de enfermedades, todas las verdades que nos impide. Hay que ser muy amigos entre todos, animarnos muy fuerte y luchar hacia arriba. Nunca nos se puede rendir, porque si rendimos a un mundo de los cobardes. Todo el mundo tenemos que luchar. Este é o segundo ano no que levan a cabo este proxecto. Partindo do deporte, logran rachar cos estigmas. Van aprendiendo dinámicas de distintos deportes. Este año, bueno, pues los 6 deportes que hemos escogido son todo lo que es la familia del fútbol, fútbol playa, fútbol sala. Tienen baloncesto, atletismo, natación y deportes populares. Y a partir de ahí, bueno, pues ellos entienden la dinámica del deporte, reglas de juego, estructuras de entrenamiento. Y es un arma para que ellos a través del deporte despois sí que se puedan acercar a la gente a la calle. Unha proposta que mesmo os fai sentirse profesores explicando a xente a actividade e dando consellos sobre como xogar. Así que xa saben, a próxima vez que vexa unha destas propostas pola rúa, non dubiden en achegarse, botar unha canastra e de paso rachar cos prexuízos que aínda quedan na nosa sociedade.
Os criterios ambientais, económicos e sociais están a marcar a organización do Mundial Multisport de Triatlón que Pontevedra vai acoller no mes de xuño. Dende o Concello fan fincapé na aposta pola sostibilidade con iniciativas como a instalación de fontes ou a reducción dos plásticos. Os organizadores comprométense tamén coa saúde. Así, da man da Asociación Española contra o Cancro, repartirase información sobre o coidado da pel e contra o tabaquismo. A sustentabilidade está a ser un dos piares na organización do Multisport 2025 de Pontevedra. A cita desenvolverase na cidade do 20 ao 29 de xuño, apostando por 3 liñas de actuación: ambiental, social e económica. É obvio que Pontevedra xa ten demostrado, avanzado e camiñado cara a sermos unha cidade modelo en cuestións de sustentabilidade. E esas importantes leccións que temos aprendidas como cidade queremos trasladarllas a toda a xente que se achega a visitar. A nivel ambiental, o Concello incluirá na web do triatlón toda a información sobre as conexións co Pontillón do Castro, evitando o uso do vehículo privado. Tamén se reutilizarán en futuras competicións máis de 25.000 vasos de auga. Instalaránse fontes en diferentes puntos do evento para acceder á auga da villa e empregarase cinta de balizado con 95% de plástico reciclado. Ademais, porase en marcha a iniciativa Un vaso por un billete. Todas as persoas que se desplacen en transporte público e que amosen o seu ticket coas datas de emisión correspondentes á celebración do Multisport recibirán un vaso que poderán reutilizar. Do lado social, habilitaránse puntos de recollida de roupa e calzado para doar, repartiránse os excedentes alimentarios entre entidades como o Comedor de San Francisco e instalaránse salas de lactación e puntos de acceso a produtos de hixiene feminina. Tamén se realizarán colaboracións co Xoan 23 e coa Asociación Española contra o Cancro para informar sobre o coidado da pel e a loita contra o tabaquismo. Por iso, durante o evento, estaremos presentes en realizando accións informativas, dinámicas e con materiais de prevención, con mensaxes claros sobre o cuidado da saúde e o cuidado tamén do medio ambiente. Ademais, o Concello traballará na instalación de sinais con pictogramas e realizará unha plantación de especies autóctonas para compensar a pegada de carbono do Multisport. E tampouco queremos unha estrategia curtopracista, é dicir, moitos dos peares que estamos sentando nesta estrategia de sustentabilidade serán peares nos que traballemos na vindeira organización das Series Mundiais do 2026. En canto á liña de sustentabilidade económica, o Goberno local fomentará o consumo en establecementos pontevedreses a través da súa promoción. Xa no estritamente deportivo, fin de semana moi intenso no Barbanza co torneo internacional de fútbol base con Galsa que se celebrou na Pobra. Polo Estadio da Alta pasaron as canteiras dos mellores equipos non só a nivel España, senón que tamén contou coa presenza de equipos portugueses. Finalmente, o DAM de Barcelona fíxose co triunfo. O deporte, sobre todo a solidariedade, inundaron a Pobra esta fin de semana. Máis de 50 equipos participaron no torneo internacional con Galsa de fútbol base que se disputou durante as xornadas do sábado e o domingo no Estadio da Alta. O DAM de Barcelona fíxose co torneo tras impoñerse o Bertamiráns por 5-0 na final, onde chegaron tras gañar en semifinais o Romo na quenda de penaltis. Do mesmo xeito se clasificaron os galegos para a final fronte ao Montañeros. Mais alo do resultado no eido deportivo destacou o compañeirismo e solidariedade desta cita, xa que todo o recadado irá destinado á Fundación Aladina dedicada a apoiar a nenos con cancro e as súas familias. O organizador do torneo, Julio Mariño, agradeceu a colaboración de todos os clubs, patrocinadores e empresas que sumaron forzas por esta boa causa. Así mesmo, este encontro deixou unha gran pegada económica en toda a comarca, posto que a maior parte dos establecementos hoteleiros e restauración colgaron o cartel de completo esta fin de semana, dada a gran cantidade de xente que move o torneo con centos de futbolistas e as súas familias que se desplazan a Barbanza. Pero a actividade deportiva na Pobra tivo tamén gran protagonismo co remo. Durante as xornadas do sábado e do domingo disputouse na dársena pobrense o Campeonato de España de Traiñeriñas organizado polo Club de Remo da Pobra en colaboración coa Federación Galega Española de Remo, a Federación Galega e tamén a Española de Remo. No campeonato participaron non só clubes galegos, senón tamén doutras comunidades do norte de España, como é o caso de Asturias, Cantabria ou Euskadi. En Liza,
as categorías cadete, xuvenil e absoluta, tanto masculinas como femininas. A vitoria en cadete masculina foi para o club anfitrión, o da Pobra, mentres que na categoría feminina o vencedor foi Tolosaldea. En xuvenís masculino o vencedor foi Pasai e na feminina a embarcación de Cabo de Cruz. En canto a categoría absoluta, en cuxo final non houbo representación do Barbanza, os triunfos foron para Orio en homes e Astillero en mulleres. Os grandes triunfadores no medallero final foron Pasai e Tolosaldea, as dúas con 2 ouros. E así rematamos. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.